O mundo do motor tampouco é alleo á situación xerada pola COVID-19. Se antes caían as probas do sur do condado en Narón, valedeiras ambas para o campeonato galego de rallies, agora é o Rally de Noia o que se ve cancelado. A través dun comunicado público na súa páxina oficial, a escudería Berberecho, organizadora desta cita automobilística, unha das máis senlleiras de Galicia, decide cancelar tamén a proba deste ano. Aínda que nun primeiro momento se barallou a posibilidade de aprazala e celebrala noutra data, previsiblemente en setembro ou outubro, o final non foi arriba, aprazándoa definitivamente ata a tempada que ven. As axudas xa recibidas para a proba, tanto de entidades públicas como a privadas, serán destinadas pola organización a paliar as consecuencias da pandemia.